Venres, última hora da tarde, como poden ver, a festa prepárase no Mercado Gandeiro de Chantada. Aquí están os carroceiros ultimando os preparativos para o que é un dos grandes días do ano en Chantada. Estamos agora co representantes da directiva do Folión e queremos lembrar así moi brevemente o que nos espera mañá, que son un montón de cousas. Eu creo que primeiro compre convidar a xente a que se vista de carroceiro, non? Como era este tema? Evidentemente, o tema é involucrar a xente do pobo e a xente que ven de fora. Entonces fixamos unha iniciativa de intentar que todo o mundo vista como carroceiro, o sea, o home con boina, chaleco, camisa blanca e pantalón, así a tono de carroceiro de fai anos, e a muller con pañoleta, camisa e mandilón, o sea, unha cousa que todo o mundo debería, se pode colaborar con nós, os establecimientos, xente da pé, xente que este xa polas mañás na rúa vestida, pois agradeceríamolo porque é unha forma de incentivar a xente que está aquí traballando, porque en sí o Folión, o agradecemento que temos que facer é a xente que está traballando aquí, que son os carroceiros. Sin eles o Folión non tendería sentido, porque son os que pasan o traballo, que fan estas cousas, os que pasan todo o mes de agosto, digamos que prescindindo de outras cousas para que isto vaya arriba. Pero o folión comeza xa durante o día e con foliada. Outra iniciativa que partiu das mulleres que forman a parte da nosa directiva, tanto de Maruxa, Laura como Marisú, que tuveron a brillante idea de intentar formar unha especie de foliada na que todos os grupos que son de Chantada, participativos, que son todos os grupos, como son as Suasairas, as Searas, Banda Municipal de Gaitas de Chantada, Agrupación Os Barrios, Gaiteiros da Escola de Música Tradicional de Chantada, Pandereteiras e os Tres Pés, van facer unha foliada desde as 5:30 da tarde. Que quere dicir eso? Que van estar as calles todas ambientadas con música tradicional. Invitamos a todo o mundo tamén a que participe, a que forme parte desta iniciativa e incluso a partir das 8 haberá unha foliada aberta na Plaza Catro Camiños, na que poderá calquera persoa que teña un instrumento que sepa tocar e que quera participar pode asistir a ela. Que máis cousas? Folión durante todo o día tamén con xogos populares, mostras de artesanía. Ben, tamén temos a colaboración de Belaísca, que será encargada de desenvolver os xogos populares na Plaza Catro Camiños. Hai que agradecerles a súa colaboración, tamén serán uns xogos vinculados ao que significa o folión. Serían moi tradicionales, moi vinculados ao carro, á vestimenta e a xogos moi antigos. A partir das 5:30 da tarde teremos unha demostración de artesanía por parte de unha forxa e por parte da Asociación Bolboreta Fiandeira de Lugo, que fará unha demostración de fiado de liño e de lá. Desde a Xunta Directiva tamén queremos agradecer a colaboración de Manuel Diáguez, concelleiro de Cultura, que puxo todas as facilidades e medios para que isto chegara a bon fin. O desfile de 11 carrozas, protagonizado por 10 plataformas e un carro do país, partirá ás 11 da noite polas rúas da vila e, segundo anuncian, será puntual. Xa todo o mundo, como xa ven de anos anteriores, nos está dicindo, pero vai salir ás 11, vai salir... Pois sí, este ano vamos a salir ás 11. Que pasa? Que nós, se hai imprevistos, ou hai accidentes, ou hai algunha avería, nós eso non podemos manexar. Entonces, o que temos claro é que ás 11 van salir todas as carrozas. O que poda pasar durante o traxecto, eso xa non depende de nós. O percorrido sufrirá este ano unha pequena variación. En lugar de ascender cara á Praza de Santa Ana, continuará dende Catro Camiños pola rúa Mariano Cedrón. Cal é a finalidade esa? Pois a finalidade é que evitar as costas, os xiros e as pendientes hacia baixo, porque sabemos que hoxe en día as xugadas escasean, están menos preparadas, é máis complicado, entonces o que pretendemos é que sea máis ameno o percorrido, que sea máis dinámico, que as vacas vayan máis lixeiras, que vayan máis cómodas e que a escenografía sea durante todo o traxecto encima do carro. O folión será actividade central no día de mañá sábado, que comezará con pasacalles e pola noite terá lugar o pregón de Froilán Sánchez Vázquez. A verbena correrá a cargo do grupo Claxon.
Na xornada do domingo, o mesmo esquema de pasacalles e verbena coa Charleston Big Band e o Grupo Ciclón. Pola tarde, a 25ª edición do certame de bandas de música na Praza do Cantón. E hoxe venres, a noite será para os concertos na Praza García Arias, con Pretty Shirts, Terror Erótico Adolescente, Cool Funeral e Sandorf Music Factory. Bo arranque de festas!